que ambas bibliotecas están formando parte de están avanzando, ¿no? Las bibliotecas escolares gallegas tenéis un recorrido y vais de la realidad a la utopía, claramente, ¿no? Entonces, yo creo que estas dos bibliotecas, estas dos profesoras bibliotecarias, que me encanta comprobar lo jóvenes que son, porque muchas veces los que ya tenemos una cierta edad, pues siempre piensas que quién será el relevo, ¿no? Estas dos chicas tan guapas serán el relevo de muchos de nosotros. Entonces, ellas van a hablar de sus proyectos en el marco de una biblioteca espacio creativo de aprendizaje. Del Colegio Virxe do Carmen de Sober Lugo, que es el colegio de Flora, me ha llamado muchísimo la atención, y me vais a permitir que os lo lea, en el blog de Lectubín me encuentro con esta frase de Günter Grass. Comenzo a ver nenos e nenas fartos de televisión e aburridos dos xogos informáticos que se illan cun libro e que se deixan levar pola historia narrada, porque non hai un espectáculo máis fermoso que a mirada dun neno que lee. Entonces, empiezas tú, Flora, después ya te hago la presentación a ti, y nada, vamos a disfrutar de este recorrido que ellas, sus equipos de bibliotecas escolares llevan años haciendo, y yo creo que vamos a aprender todos mucho, ¿eh? Bueno, boas tardes. Como ben dice Rosa, chamome Flora e veño a representar o equipo de biblioteca do CIE Plurilingüe Virxe do Carme de Sober. Para os que non saibades, o meu centro é un centro rural onde non chegamos a 60 nenos e somos 4 mestres definitivos. Algún ano imos tendo algún provisional, pero os que estamos no colexio somos 4 definitivos. Isto ten vantaxas e inconvenientes, sempre digo o mismo, vantaxas, somos poucos, é doado organizarse, é doado sacar cousas para adiante. Inconvenientes, somos poucos tamén, non? É fácil organizarse, pero hai que organizarse. No noso centro, como en todos, hai actividades extraescolares, programa Bondatura, programa de Xogade, programa plurilingüe, e somos 4 a organizarnos. Neste sentido, a biblioteca realmente funciona como motor do centro. Todos os programas saen da biblioteca. Entonces, bueno, por que, se xa temos bastante traballo, xa temos todos estes proxectos, intentamos poñer en práctica pois todos estes proxectos de robótica, un makerspace, ou lanzarse o proxecto de Radio na Biblio, pois a resposta é doada, porque os nenos do rural teñen que ter, ou nos parecenos que teñen que ter as mesmas posibilidades que os nenos da cidade, e nos temos que brindarllas desde a biblioteca. O que vos vou a contar hoxe, que nos dixeron desde a asesoría, é o proceso como pasamos dunha biblioteca tradicional, onde a súa actividade principal era o préstamo de libros e a consulta en documentos escritos, a unha nova biblioteca na que vamos incorporando novos recunchos, novas linguaxes, novas metodoloxías e novos proxectos. Para poñervos un pouco en contexto, enseñareivos que o primeiro foi o espacio físico. Esta era a nosa biblioteca no 2010. No 2010 a biblioteca estaba pechada, non se utilizaba. Aí vedes os andeis estaban como formando recunchos, os de cara a outros. Entonces o profesorado empezamos a traballar nun grupo de traballo. Nese grupo de traballo que empezou no 2011, empezamos por modificar o espazo. Cambiamos os andeis, intentamos darlle máis amplitude ao centro, ou a biblioteca, que fose un espacio máis, non sei, acolledor para os nenos, e empezou a tomar color. E decían antes, na ponencia de antes, alguén preguntaba de os erros de ir cambiando. Bueno, a nosa biblioteca deu 1000 voltas. Ao principio este era o espacio de préstamo, e na esquerda da imaxe estaba un recuncho de xogo. Foi cambiando e empezamos a ver isto, non? Unha biblioteca chea de cor onde os nenos entraban e viñan contentos e facían un montón de actividades. Despois dese primer grupo de traballo, entramos no Plan B. Co Plan B todo cambiou, máis recursos económicos, máis apoio tamén do Concello e da Consellería, e fixemos unha primeira ampliación, que é este espacio que onde tiñamos un almacén, tirouse a parede e ampliámolo. Aí xa nos quedou un primeiro recuncho para ir organizando a biblioteca. E nese primeiro momento a biblioteca quedou así, non? Coas primeiras reformas. Un espacio para a literatura infantil, un punto de interese onde se van poñendo os libros que teñen que ver con novidades, con épocas do ano, con temáticas.
unha zoa na que puxemos un corcho que nos fai un pouco de escenario e tamén o corcho para que os nenos se podan sentar e podan aí ler libros tranquilamente ou acostarse. Os nenos de infantil sempre se acostan a ler. Unha zona de informática coa impresora e 3 ordenadores, a pizarra digital e a biblioteca fora da biblioteca. Este é o corredor principal do colexio, nos chamamos así, é o primeiro que ve unha persoa cando chega con o noso colexio. Chega e isto é o que se encontra. E aquí xa temos unha biblioteca. Cos cambios do espacio físico, pois chegaron novos recursos, medios audiovisuais e medios tecnolóxicos. Non grande cousa, porque o que vos vou a contar na nosa biblioteca non temos grandes medios, non temos grandes recursos, senón o que nos facemos para intentar sacar o máximo proveito o que temos. Chegaron tablets, a pizarra digital e a renovación de ordenadores co plan B, como vos decía antes. Que facemos con isto? Pois como todos os sitios, non? Educación documental. A pizarra digital foi un descubrimento para os nenos que estaban acostumados só a facer actividades en algunhas clases e o coller os seus propios proxectos. Por exemplo, neste proxecto tiñan que viaxar a algunha parte do mundo e organizar a viaxe, buscar desplazamento, aloxamento, que tiñan que ver, horarios, e organizar todo eso nunha presentación que despois se pon na pizarra digital diante de todo o colexio, acostumbrados aos murales de cartulinas que colgamos no corredor. Pois a verdad é que foi un cambio interesante que eles os motivaron moito. E ao ter a súa disposición novas tecnoloxías, tiñamos que darlle nova formación. Nos, por exemplo, contamos con estes 2 plans, que son o plan directora da Garda Civil e tamén a través da Deputación o plan Innovate 2. Veñan a darlle charlas aos nenos sobre os riscos de internet, sobre as búsquedas seguras, como buscar ou fiarse dunha página web dun blog e non de outra, porque ten que estar unidos, se non se lle damos os medios e non lle damos a formación é un pouco difícil. Cara ao exterior do colexio, isto tamén se materializou na página web, no blog, apareceu o blog de Lectubín, como decía Rosa. Lectubín, en Sober somos unha zona viticultora, e a uva é o motor de moitas das casas a través do viño e das bodegas. Cando puxemos un concurso de mascotas, enseguida saliu un racimo de uvas que lé, e de ler e uva, pois saliu Lectubín. Entonces, bueno, a través do blog e da página web foi unha forma de darlle a coñecer a toda a comunidade educativa que algo estaba pasando na biblioteca, que algo estaba cambiando e que se estaban facendo novas actividades. E o seguinte paso foi que chegou o proxecto Escornabots na biblioteca escolar. Ao principio deunos un pouco de medo, porque ninguén dos que estábamos ali tiñamos coñecementos de tecnoloxía nin de robótica. Entonces, bueno, cando chegamos á primeira formación a Santiago e o primeiro que nos deron foi un soldador, eu quedei así pasmada mirando para o soldador. Claro, non pensei que son de música, dame un piano, pero un soldador. E bueno, entonces incorporar isto era tamén un reto para os profesores. Unha nova linguaxe, a programación. A parte de manipular, a parte de montar, tiñamos que aprender unha nova linguaxe. Os que non coñezades os Escornabots funcionan cunha botoneira, onde ten teclas de dirección, cara adiante, cara atrás, xiro á dereita ou xiro á esquerda. As posibilidades do Escornabot para mí son infinitas, é dicir, a partir dun tabuleiro en branco, tú podes traballar todo o que queiras en función da túa creatividade, e a verdad que é un recurso que aos nenos lles gusta moitísimo. E outra forma de programar é a través de Scratch. Nos en Scratch empezamos a traballar con ordes sinxelas. Os nenos máis pequenos, de infantil primeiro e segundo, tiñan, non sei se vedes aquí, uns carteliños de dereita, esquerda, xira, empezaron a facer as primeiras secuencias. Logo tivemos moita sorte, tamén antes comentaban que os pais ou a comunidade educativa colaboraba. Nos neste caso contamos con 2 papás que son informáticos, ou máis ben un papá e unha mamá, que viñeron ao colexio durante a segunda e a terceira evaluación voluntariamente a darlle sesións didácticas aos nenos de programación, aos diferentes cursos. E, bueno, para nós foi importante. Agora vou vos a enseñar este pequeno vídeo que está feito por un neno de infantil de 5 e un neno de primeiro de primaria. Conseguiron entrar nun cohete, ir á lúa e saludar a un extraterrestre. Puxeronlle música.
verdade, van flotando así. Bueno, pois isto tan sinxelo levoulles un tempo facelo, non? Isto pois, infantil e de primaria. Pero é unha linguaxe totalmente nova, están aprendendo razonamento lóxico, están facendo un traballo colaborativo en parellas, están aprendendo unha linguaxe exactamente que non coñecen e que teñen uns resultados inmediatos, é dicir, cando eles poñen a orde, inmediatamente ven o que está facendo o astronauta. Entonces, a motivación e o interese crece exponencialmente. Que traballamos cos escornabots? Cos escornabots traballamos materiais didácticos para traballar o currículo, que vos decía antes. Cunha plantilla en blanco, nun tabuleiro en blanco, tú podes traballar todo o que queres. Traballamos matemáticas, formas, cores, tamaños, euros, sumas, restas. Ciencias da natureza, o corpo, especies animais, ecosistemas, música, eu son de música, aquí tamén fixemos unha mezcla cos tabuleiros, cos spinner que estaban tan de moda o ano pasado, coas tablets, tiñan que ler uns QR, os QR reproducían o son dun instrumento, tiñan que ser capaces de enviar o escornabot ao instrumento que estaba a sonar nese momento, un traballo interdisciplinario. E tamén as linguas, por suposto, desde a biblioteca, en creación de historias, expresión oral, expresión escrita, porque hai tabuleiros nos que eles teñen que ler onde caen pois palabras, ordes, pequenas probas, vocabulario, audición e lenguaxe. Para os nenos con necesidades educativas especial foi un recurso que nos sorprendeu moitísimo, porque son nenos que se motivan con moita facilidade. Estar facendo o mesmo que están facendo os outros, porque a veces na clase, eu, por exemplo, teño na miña clase de cuarto de primaria un neno cunha adaptación de infantil, entonces está facendo cousas que non teñen nada que ver co resto do alumnado. Cando traballas nestas situacións que están facendo todos o mesmo, é un pulo para a súa autoestima, é unha forma de traballar moito con eles. Pero tamén materiais que non teñen nada que ver co currículo. Traballamos a CDU na biblioteca, traballamos a orientación espacial, como os comentaba antes, os cornabots van hacia adiante, hacia atrás, xiro a dereita, xiro a esquerda, o cual, mellor que eso, en educación física tamén traballaron con eles. Proxectos de investigación, arte e tamén as letras galegas, porque non fixemos un tabuleiro que non, bueno, está aí abaixo, non se ve moi ben, cunha galiña azul que poñía ovos de cores, de Carlos Casares, e unha galiña das normais, que hai en todos os galiñeiros que poñen ovos que non son tan alegres. Entonces, por diferentes equipos, cada un tiña que buscar os ovos que lle correspondían. Empezamos con isto, vimos que daba moi bon resultado, que os nenos estaban moi motivados e dixemos un seguinte paso. Un seguinte paso foi o queres argallar, que é o noso makerspace ou o noso espacio creativo que lle chamamos, non? Que é pois, un espazo para traballar, aprender, experimentar e relacionarse. E todo xunto. Aprender experimentando, aprendo relacionándome con outros que me enseñan o que les saben e traballando, porque estou traballando a vez que estou xogando. E como decíamos antes, o xogo é a mellor forma de aprender. Para que? Para mellorar a alfabetización múltiple e ampliar as linguaxes presentes na biblioteca. Como? A través do xogo, a investigación, a aprendizaxe manipulativa e o traballo colaborativo. No noso recurso maker teñen todos os recursos relacionados co escornabot, os tabuleiros, a súa disposición, teñen un taller, pinturas, ceras, pegamento, todo o que poden necesitar para crear, pezas de construcións, legos, o mecano, e como non libros. Temos aí ese expositor de libros que se vai renovando periódicamente, onde son libros que potencian a creatividade, libros de manualidades, libros de experimentos, libros de tecnoloxía, libros de cociña que les levan, libros de legos, que descubrimos todo o mundo cos libros de legos. Hai algúns que teñen modelos que hasta traen un cronómetro na portada para ver quen tarda menos en facer o lego, non? Entonces, pois é unha forma de que estén leendo todo tipo de textos a vez que están xogando. Máis cousas que fixemos neste espacio creativo, o que vos decía antes, os legos. Por exemplo, nesta actividade, un rapaz de quinto presentou un traballo de historia con legos. Na primeira imaxe, a sociedade estaba facendo sedentaria. Ou sedentaria. Sí. Xa estaba dudando, ahora dubidando. Sedentaria. E na segunda é un castelo, unha fortaleza. O sea, el foi reproducindo as épocas históricas a través dos legos. Construíron un mecano e fixemos tamén videoconferencias, que este foi unha ventá ao mundo, pero realmente unha ventá ao mundo. A primeira videoconferencia que fixemos foi coa Escola de Educación Infantil Barrio Novo de Arteixo, coa Biblio BN,
Algún sí que tiña feito videochamadas co WhatsApp do papá ou co teléfono do papá, pero isto era claro, era diferente, había que preparar a videoconferencia, había que contarlle a aqueles nenos o que nos estaban dicindo, escoitar o que nos estaban dicindo eles, mostrar os materiais didácticos á cámara para que eles pudesen ver, porque se mostro por aquí non se ve. Bueno, foi un aprendizaxe, a verdad, moi completo. Títeres, o espacio creativo tamén nos deu pé para facer títeres, por exemplo, este grupo de alumnos, pero que foron moitos os grupos de alumnos que durante todo o ano fixeron títeres, fixeron os seus propios títeres con goma eva, estos están feitos con goma eva, eran títeres de man, outros foron de pau, e crearon as súas propias historias, e fixeron os títulos, escribiron unha superobra extraordinaria e representaron ya os seus compañeiros nun tempo dedicado para eso. Bueno, un motor, un libro de tecnoloxía, e ciencia na biblioteca. Neste espacio creativo nos conta que cabía todo e cabíamos todos. Por exemplo, na imaxe de abaixo tedes a farmacéutica de Sober. Farmacéutica de Sober, un día chegaron os nenos á farmacia e contaronlle que estábamos facendo experimentos e presentouse no colegio, tampouco tiñamos tanto trato con ela, era unha farmacia que era nova, e veu, dixo, mira, que me contaron os nenos que viñeron á farmacia que estabades facendo experimentos, se queredes veño. Dixo, claro, sí, ven, claro. Entonces fixo uns talleres adaptados aos diferentes niveis que se chamaban Domar a Farmacia, e aquilo foi impresionante, porque empezoulles falando de Bob Esponja, que vive no fondo do mar, e a partir de Bob Esponja ela foi contándolles como moita medicación que había nas súas casas chegaba do fondo mariño. A partir de aí fixemos tamén un taller de ciencia na biblioteca, no que os rapaces tiñan que buscar un experimento que tivera que ver co mar. Non só facelo, senón buscalo, interpretalo, facelo, gravalo en vídeo e explicar por qué. Vou a poñer un anaco deste. Poden levar persoas e mercadoría e aínda así non se afunden. Con este experimento imos a saber por que ocorre isto. Este é un vídeo montado por eles tamén. Necesitaremos un trozo de plastilina, un recipiente con auga e unhas canicas. Primeiro comprobamos que a plastilina e as canicas na auga afunden. Bueno, non vou poñer inteiro, pero primeiro comproban que a plastilina afunde e que as canicas tamén. E despois, dándolle forma a plastilina, comproban que a forma, non? A que influe en que os barcos non se afundan. Bueno, pois, eles chegaron co libro de experimentos, buscaron experimentos relacionados co mar, fixérono, gravárono coas tablets da biblioteca e montaron este tipo de vídeos. E tamén nos tempos de lecer, é un espacio que está totalmente solicitado. É dicir, tú se entrades na biblioteca do noso colexio nun recreo de mañá ou de tarde do comedor e mirades, e vedes isto. Vedes nenos co escornabot, vedes nenos cos legos, vedes nenos xogando coas construccións. E o que máis orgullosos nos sentimos de isto é que están coordinados polos biblioaxudantes. Nos temos un equipo de biblioaxudantes que son os encargados dos tempos de lecer. E que os nenos de quinto e sexto se xan capaces xa non só de organizarse eso, eles, senón tamén de organizar as quendas cos máis cativos, de axudarlle aos que non saben por qué, pero o escornabo deixou de funcionar, entonces van xunto ao biblioaxudante, e mentre se intentan manter un pouco de orden, a verdad que nos estamos moi orgullosos do equipo de biblioaxudantes que temos. O seguinte paso no proxecto de Escornabots foi a impresora 3D que nos chegou este ano. Foi un agasallo impresionante, pero tamén un reto todavía máis grande, porque se non sabíamos nada de tecnoloxía, nin de soldar, moito menos de impresión 3D. Entonces, a formación en impresión 3D foi tamén a través dun grupo de traballo. Bueno, primeiro formíme eu como responsable do proxecto en Santiago, pero logo para os compañeros fixemos un grupo de traballo e empezamos a diseñar cousas novas. Fixemos un modelo de Lectubín que nos quedou un pouco panteira rosa, verdad, este recibo de uvas lector. Pero bueno, que foi o primeiro diseño que fixemos, entonces estamos tamén bastante orgullosos del. Para Nadal imprimimos bolas que despois eles pintaron para adornar as árbores, copos de neve para as súas postais, estreliñas pequenas.
Para animación a lectura, por exemplo, neste caso, os nenos de infantil estaban traballando polo Pepe e fixemos estes poliños pequeniños para que tivesen de recordo. Pezas do escornabot, estamos facendo pezas para repoñer as que se estropean dos escornabots. Formas xeométricas, esta é unha das últimas, bueno, non sei como chamalo, pero bueno, un dos últimos deseños que fixemos, que é o típico cubo de formas onde tú vas encaixando. Entonces, vai un pouco a medida do que nos van pedindo os de infantil. Vamos a traballar as estrelas? Pois facemos con estrelas. Vamos a traballar o rectángulo. A verdad que permite personificar moitos dos recursos que podemos ter no centro. Por certo, outro erro, porque diseñámolo, imprimímolo, e cando vamos a poñer, non encaixaban as pezas, volvemos a diseñar, volvemos a imprimir, ensayo, error. Nas conmemoracións, isto foi unha idea que nos deu que salir da BiblioBN, que é imprimir algo que teña que ver cunha conmemoración. As primeiras, unha clave de sol para a Semana da Música e unhas pombas para o Día da Paz, baixámolas dun repositorio que hai en internet, como quen busca imaxes en Google, pois buscamos deseños en internet. Pero o último sí que estamos moi orgullosos, porque era o Día da Muller e foi o primeiro deseño que fixéramos da clase de primeiro e segundo. Tampouco é tan difícil, porque é unha circunferencia con un par de liñas rectas, non? Pero bueno, era o seu primeiro deseño, imprimímolo para todos os nenos do colexio e eles iban todos orgullosos, claro. As letras sempre dá moito xogo en primaria, tanto letras en sí como os moldes que vedes abaixo. Estes moldes pois utilizan no motivo infantil para repasar, bueno, están hai de mayúsculas e de minúsculas para repasar, tamén para nas cartulinas, para na arcilla, na plastilina, pero tamén os maiores para formar palabras. Xogan, pois, a ver quen forma a palabra con máis letras, non sei, todo este tipo de xogos que se poden facer con letras, non? E creacións propias, eles agora están facendo as súas, empezan a deseñar e están facendo as súas propias creacións. Isto é para levar ao supermercado, a típica moneda de supermercado. Era un grupo de 3 nenos, pero querían un coche para ir ao supermercado en coche. Bueno, pois sabedes, puxeron a moeda, puxeron o cristal, uns faros e a matrícula son as iniciais dos seus nomes. Son Xoán, Senén e Manuel. Entonces fixeron a matrícula do seu coche. E isto está en proxecto. Este, por exemplo, fixome gracia, por iso o puxen. É un vehículo todoterreno para andar polo monte. Entón, faltan as rodas que serán en próximas sesións de deseño, pero que, bueno, para andar polo monte igual xa non ten moi mala pinta. Bueno, cando xa pensábamos que estábamos saturados, que xa tiñamos un montón de cousas que facer na biblioteca, pois a Asesoría de Bibliotecas Escolares ocurriuselle sacar o proxecto Radio na Biblio. E dixemos, como Radio na Biblio? Nos tamén. E tamén o pedimos, e tivemos a sorte de que tamén non lo deron. Entonces, bueno, estamos aí traballando no proxecto máis recente. Este empezamos en xaneiro a traballar. O primeiro foi un logo. Tendo a Lectubín, tiñamos que ter a Radio Ubín. Claro, Radio Ubín, a radio de Lectubín, para que poidas coñecer o que pasa no cole de Sober. Entonces, un novo recuncho. A biblioteca xa non nos cabía, ou podería cabernos, o mellor se lle facíamos sitio, pero pensamos que tampouco o mellor era o máis aceitado, porque nos tempos de lecer os nenos van a xogar, e cando queres facer unha grabación, inda que en sonorice sempre hai ruido. Entonces, a metade do colexio nosa, por desgracia, estaba leira. Nun momento houve 400 alumnos, ahora somos 60. En esa parte do colexio que non se utiliza, había estos armazóns de titorías. Nos parecía que eran moi adecuados para con os cristais e así. Entonces tuvemos a maravillosa axuda duns papás, que Nadal, uns carpinteiros e tamén algún axente do Concello, veu, levantou o armazón do outro lado, cortou uno para adaptalo, porque resulta que este corredor é máis baixo que onde estaba, e nun día, a cambio dunhas empanadas, nos montaron este laboratorio de radio. Por onde empezamos? Pola formación nosa e formación do alumnado. Ningún dos profesores que estábamos hoxe en día no colexio tiñamos contacto previo coa radio. Sempre sí, gravamos algunha vez, pero gravamos con tablets. Non tiñamos nin idea de utilizar unha mesa de mezclas, nin micrófonos, nin programas de edición. E agora, pois, estamos sendo capaces de facer as nosas propias emisións. De evolución, de verdade vos digo que sempre nos contaban que a radio influía moito nos nenos, pero non pensábamos que era tanto. O primeiro programa gravouse polo Entroido,
que foi onde se deu a coñecer a radio. Fai aproximadamente 2 meses e se escoitamos as grabacións dos primeiros días de febreiro, agora que estamos en abril, que son 2 meses, e que hai un cambio tan grande nos rapaces que é impresionante. No de arriba, na imaxe de arriba, temos na biblioteca o proxecto As Familias Contan, ou a actividade As Familias Contan, e neste caso veu a contar a mamá dunha nena inglesa. Entón dixemos, veña, é que incluso nos vamos a atrever a facerlle unha entrevista en inglés coa mestra de inglés, e preparou unhas preguntas e aí están entrevistando a Elena, que tuvo un montón de paciencia porque non entendía as veces o que lle preguntaban. E bueno, e no de abaixo é o día da poesía. Polo noso estudio de radio pasou xa todo o colexio, desde os nenos de infantil ata os de sexto de primaria. Terceiro, cuarto, quinto e sexto grábanse eles mesmos. Hai un neno que está no control e na mesa de mezclas e se grava. Os máis pequenos non gravámoslos nós. Neste caso son nenos de primeiro e viñeron pois a gravar unhas poesías. Nós facemos as nosas emisións a través da páxina do colexio, do blog do colexio, e vamos colgando aí os podcasts. E fai pouco, en Sober hai unha emisora local, que a emisora se lle ocurriu que podíamos facer que todos os programas que tiñamos na biblioteca que vamos grabando, emitilos na radio para que os nenos os podesen escoitar na súa casa, cos seus avós. E iso xa foi o máis. Porque unha cousa é que os papás me escoiten no móvil, que os papás me escoiten na tablet, pero que os meus avós me escoiten na radio. O primeiro fin de semana que emitiron, que é un programa que todos os sábados ás 3 da tarde, o primeiro fin de semana, cando viñeron o luns, é que non había forma de paralos, porque estaban todo o tempo contando. Foi unha experiencia realmente interesante. Vou vos a poñer aquí a entradilla desa... A ver... Non se escucha. Non se escucha. Bueno, pois se non se escuta non pasa nada. Pero é como é unha cuña publicitaria onde a Radio Eco FM Ribeira Sacra... Todos los sábados a las 15 horas en Eco FM Ribeira Sacra conectamos con la Biblioteca Virxe do Carme de Sober para escuchar Radio Vir, a radio del Estudín. Todas las semanas escuchamos los trabajos radiofónicos de los más peques. Para que poidas coñecer o que pasa no cole de Sober. Bueno, pois esta cuña vai sonando durante toda a semana e os sábados ás 3 da tarde emiten o que nos gravamos no colexio. E se algunha semana non gravamos nada, pois emiten o da semana anterior, que lles fai ilusión igual escoitalo. Vale, unha vez que temos estos proxectos, nos decían desde a asesoría que observábamos no alumnado se recomendaríamos que outras bibliotecas intentasen non seguir o noso camiño, pero tamén embarcarse nesto que estamos todos moi novatos. O primeiro, motivación e interese. É dicir, cantos nenos lles pos un micro, lles das unha tablet, lles das un escornabot ou a impresora, o interese e a motivación crecen por si mesmos. A mellora en educación documental na competencia lingüística e digital está clara. A competencia lingüística na expresión oral coa radio moitísimo, pero antes tamén nos escornabots, a hora de explicar e a hora dos razonamentos lóxicos, a hora de buscar tamén experimentos, é unha mellora. Favorece a integración de alumnado con necesidades específicas de apoio educativo, que comentábamos antes. Hai nenos que na aula non están facendo o mesmo que os seus compañeiros, pero chegan á biblioteca e sí. Traballo interdisciplinario entre todas as asignaturas, aparte de calquera proxecto que se leva a cabo. Eu, por exemplo, son a mestra de música, menos esta cuña que escoitábamos antes, a sintonía de Radio Vin e a sintonía dos diferentes programas que estamos facendo, inventaron nosos nenos, compuxeron nosos nenos, tocaronas con instrumentos de placas, gravámolas e son a sintonía da nosa radio. Entonces tamén están aí, estás favorecendo todo un traballo de creatividade. Promover a alfabetización múltiple, o razonamento lóxico e a aprendizaxe manipulativa. E despois, dous aspectos importantes que non teñen que ver en si con currículo, que é a autonomía na realización das tarefas e a responsabilidade. Eles responsabilízanse do material que están utilizando, de que o que hai ali, nos concienciamos moito do que hai ali no laboratorio de radio ou nos escornabots, que a impresora 3D costa moitos cartos, que temos moita sorte de telos,
Entonces, bueno, eles fan ser responsables. É a adquisición de habilidades sociais e respecto ás normas, o que vos decía antes dos biblioaxudantes. Nesa imaxe, pois hai aí 2 biblioaxudantes de sexto, cos nenos de infantil, axudándolles a xogar, axudándolles, como ao mellor no patio máis difícil que un neno de sexto xogue con un neno de infantil. Que observamos no profesorado? Implicación de todo o claustro. Claro, no noso caso é necesario, senón mal vamos, que se somos 4 e non nos implicamos, pero bueno, é necesario e estamos vendo que sí que a xente se implica. Novos coñecementos e novas ferramentas para traballar os contidos do currículo e as competencias. Como vos decía antes, o primeiro é a formación. Nos, cando chegou o material de radio, nos enfrontamos a estos cables e que se nos salían os ollos das órbitas e non sabíamos nin por onde collelos. Ou ao escáner 3D, ou unha impresora 3D. Entonces, o que nos repercute tamén os profesores son novos coñecementos, novas ferramentas e, por tanto, novas metodoloxías, máis activas e máis prácticas. Personalmente, en grupo tamén, porque melloramos o traballo en grupo, compartimos ideas, aprendemos xuntos. Non sei que pasa, é que estou imprimindo isto na impresora e non me funciona. Mas, pois, va outro mirar, a ver se, por acaso, ese sabe un pouco máis. Ou o escornavoz parou, ou non fai ben os xiros que tiña que facer. Entón, bueno, é un traballo entre todos. Tamén interaccionamos máis co alumnado, non é unha clase na que eu a mellor explico tanto e o neno recibe, senón que este tipo de aprendizaxes e talleres hai máis comunicación. Colaboración e intercambio entre os centros implicados para compartir coñecementos sobre oracións. A veces, ao mellor, estamos un pouco illados nos nosos centros e ao compartir proxectos, compartes, por exemplo, agora no colexio vecino de Pobra de Brollón tamén ten a radio, pois estamos aí xa pensando como os nenos do noso colexio van a entrevistar aos deles ou ao revés, non? Delegación de tarefas no alumnado, que a veces nos consta isto de delegar no alumnado, pois biblioaxudantes témolo máis ou menos superado, e gratificación persoal e profesional. Pois sí, porque cando ves que consigues que aprendes a facer algo, que os teus alumnos aprenden algo, entonces tanto persoalmente como cos nenos, pois é moi gratificante. Na comunidade educativa, sorprende, motiva, axuda e gusta. Isto é así. E nos contamos coas familias e como vos decía antes, temos moita colaboración. Cando empezamos a poñer en marcha a biblioteca, por exemplo, membros da AMPA viñeron a axudarnos a expurgar, a catalogar, a reparar libros que estaban estropeados. As familias contan. Isto, por exemplo, as mochilas viaxeiras. Nas mochilas viaxeiras que hai en todos os coles, normalmente os nosos veñen con sorpresa. Neste caso, a mochila viaxeira levaba un libro de receitas e a nena que a levou trouxo unha tarta de galletas que viña no libro de receitas, sen ovo, porque temos un alérxico ao ovo na clase. Entonces, bueno, son cousas que as familias tamén teñen en conta. Participación en certames, lle pedimos fotografías para as campañas de lectura. O que vos decía antes da programación, aí temos os 2 papás que viñeron o ano pasado todo o ano voluntariamente a traballar cos nenos. E aquí, pois, tedes os papás que vos decía do laboratorio de radio desmontando o espacio anterior para volver a montar. Fora da comunidade educativa propiamente dita, temos apoio do Concello moito e da Biblioteca Pública Municipal tamén. De outras bibliotecas, nos temos na comarca un colectivo que se chama Colectivo Lemos Leno, que todas as bibliotecas públicas, me refiro ás bibliotecas de adultos que hai nos concellos, pero tamén dos centros públicos de primaria e de secundaria, é unha rede de comunicación e que nos vamos axudando uns a outros. E outras entidades, por exemplo, pasaron moitas asociacións de Sober nestes 2 meses polo colexio para facerlles entrevistas na radio, tamén unha apertura ao noso concello a coñecer o que está pasando alrededor. Que é necesario para este proxecto? Desde o noso punto de vista, implicación de toda a comunidade educativa, por suposto, formación previa, durante e autoavaliación, porque a formación previa ás veces surden despois problemas, tamén autoavaliación en que melloramos, dispoñer dos materiais necesarios. Evidentemente, se non fora por o programa de Xosería de Bibliotecas Escolares, non teríamos impresión 3D. Apoio das institucións, neste caso, refírome, pois, eso, a asesoría. E, sobre todo, tempo, traballo, vontade e compromiso. Porque, si ou si, hai que botarlle moitas horas. A realidade é que hai que botarlle moitas horas e as horas que temos de biblioteca non dan para eso. Entonces, bueno, estamos comenzando a voar, seguiremos traballando e esforzándonos para que o noso alumnado chegue o máis alto posible, e se vos queredes estar en contacto con nós, pois no noso blog, que é o blog, como vos decía antes, de Letubín, tedes toda a información e o noso contacto. E nada máis, espero que vos servira esta exposición. Muchas gracias, Flora. Bueno, ahora le toca el turno a Alicia Nimo, viene del colegio Pepe de Xambaña, si no lo digo mal,
de Santa Comba. Yo hace, no sé si el año pasado o si el anterior, le estuve escuchando aquí, el año pasado, un proyecto sobre 25 años de Pepe de Xambaña y me encantó, o sea, me pareció sorprendente, una cantidad de trabajo. Bueno, en línea del espacio creativo de aprendizaje, me consta que también tenéis muchos de estos recursos. Y bueno, nada, estamos deseando escucharte, así que... Pues ahora mismo, en cuanto me conecte el audio, vamos. Bueno, buenas tardes. Efectivamente, son Alicia Nimo e veño tamén en representación, podería decir que do equipo de biblioteca, pero no noso centro, que tamén é un centro pequeniño, no noso caso contamos con 75 alumnas e alumnos, o sea que por aí andamos. A verdade é que as equipas están moi difuminadas e certo, aparte de algunhas tarefas específicas que si fai pois, o equipo de biblioteca ou de TICS ou normalización lingüística, no que é a dinamización do centro, todos colaboramos e está moi difuso todo, polo tanto, veño en representación de todo o centro. O que vos vou a comentar, bueno, tamén son de música, que non sei se terá que ver algo despois das artes, o exerzo por primaria, pero tamén son de música. Veño a falarvos un pouco, sobre todo, do que supuxo a introducción da nosa biblioteca nos proxectos piloto que puxo en marcha de bibliotecas escolares, tanto o proxecto Cornabots, co súa continuidade despois cara a impresión 3D, como o proxecto Radio na Biblia. Bueno, a ninguén se escapa a estas alturas que estamos ante un enorme cambio social que está definido pola democratización do acceso á información, isto xa fai moitos anos, non? Cada vez é máis abundante a información que temos a nosa disposición, cada vez está máis disponible. É rara xa a persoa que non conta con un dispositivo móvil para poder acceder a toda esa cantidade inxente de información a que podemos acceder, vai dar redundancia. Ademais, toda esa información que se nos presenta nunha variedade tanto de soportes como de medios enorme, non é o mesmo, xa falando a nivel de redes sociais, non é o mesmo interactuar con Facebook que con Instagram, que con Twitter, son modos de escribir ou modos de falar coa comunidade totalmente diferentes, en algúns son moi importantes os hashtags, outros teñen un apoio fundamentalmente visual, e tamén é necesario dominar todo eso para estar na sociedade na que estamos. Introdúcese a linguaxe digital e con ela robótica, e a ninguén se lle escapa que con eso veñen novos retos laborais, porque desaparece parte do fordismo en canto a que moitos postos da cadea de traballo se sustitúen por máquinas, e cada vez máis é máis necesario controlar facer profesionais, formar profesionais que poidan precisamente traballar con esas máquinas, crear programacións e ser creativos, non? para facer novos programas. Tamén temos a nosa disposición máis que nunca colaborar con outros profesionais do mesmo eido que o noso ou que se complementen con noso ou con outros a través da rede. Nunca o tivemos tan a disposición como hoxe en día a través de internet. Nace o DIY, que xa fai tempo que nace, o faino ti mesmo, e dentro dese faino ti mesmo a cultura maker, que é ese faino ti mesmo, pero sobre todo no que é o espazo da tecnoloxía, non? E tamén a impresión 3D. Outro día, bueno, teño que confesar que esta foi das presentacións que máis me costou facer de todas as que hemos feito hasta agora, que agora xa son unhas cuantas. E foi fantástico porque requireu que estivese investigando, e entón aprendi moitísimo con ela. E vin nun vídeo unha frase que me encantou de impresión 3D que dicía que era a ponte entre a nosa imaginación e o mundo real. Polo tanto, se unimos todos eses factores, temos a nosa disposición emprender e facer un montón de cousas e chegar a un montón de espacios máis que nunca, non? Paralelo a isto, por suposto, hai unha evolución no concepto de alfabetización, non? Falábamos de alfabetización informacional, sempre foi importante, xa con calquera código escrito, máis coa aparición de internet, porque, como digo sempre cando falo deste tema, na rede hai de todo, e hai cosas interesantísimas, pero tamén hai moita egocéntrica ou egocéntrico que se dedica a escribir sin ter nin idea do que escribe, e, polo tanto, temos que ser moi críticos co que recibimos e temos que educar ao noso alumnado a ser moi crítico co que recibe. Un paso máis é a alfabetización mediática, que ten que ver con non só co consumo de medios, que tamén temos que ter en conta que a información se selecciona baixo uns intereses moi potentes e é moi necesario, eso non se sabe un montón.
É moi necesario ter en conta os intereses que hai detrás deso se non queremos vivir enganados e enganadas. E damos un paso máis coa linguaxe digital e entramos nun procesos de multialfabetización, non? Que sería o dominio das distintas formas de alfabetismo precisas para acceder, interpretar, criticar e participar nas novas formas emerxentes da nosa sociedade. E iso implica xa un dominio lectoescritor, multimedia, audiovisual e digital. E a ninguén se lle escapa que se esa é a sociedade que está das paredes da escola para fora, non deberíamos ser decimonónicos e deberíamos deixar entrar todo eso e, polo tanto, a nosa escola está exposta a novos retos e a novos retos enormes e a novos retos aos que costa darlle resposta, sobre todo desde o punto de vista de que a nosa formación está moi lonxe o mellor desta nova sociedade na que estamos hoxe en día, non? E algúns deses novos retos son, por supostísimo, o fomento da creatividade, a multialfabetización así en grande e en mayúsculas, porque se nós non vivíamos de pequenos nese mundo, os nosos nenos e nenas sí que viven neses mundos e, polo tanto, temos que poñernos as pilas e formalos nese aspecto. A alfabetización de multisoporte non é só acceder á información e a todas as informacións que hai, sino saber dominar todos os soportes e todos os dispositivos e os medios a través dos que nos chega toda esa información. É máis importante que nunca tamén aprender a traballar en comunidade e de maneira colaborativa e, polo tanto, tamén é moi necesario a nivel actitudinal trasladarlle ao noso alumnado que teñen o mundo nas súas mans e que, se saben empregalo ben, teñen un montón de posibilidades e, de feito, hai un montón de empresas hoxe en día que naceron prácticamente da nada, con un presuposto prácticamente mínimo, pero con moitísima imaginación e coas ferramentas esas democráticas que hoxe en día temos a nosa disposición, non? Este é o contexto do PP de Xan. Este é o PP de Xan e ao redor todas as fincas que hai ao redor do PP de Xan. E só ampliei hasta aí para que puderades ver onde está o centro, pero se seguimos ampliando en kilómetros, veredes casas salpicadas, o núcleo de Santa Comba, quizás o núcleo de Carballo un pouco máis alonxado e máis fincas. Entón, en entornos urbanos cada vez máis, e cada vez saben máis, cada vez hai máis actividades extraescolares relacionadas con robótica, con multialfabetización, con linguaxes digitais, pero no noso contexto xa non é só que non teñamos eso a disposición, sino que as familias, a nivel de información, é sempre como que están a ese nivel, non quero dicir a outros, pero a ese nivel sí que están como un pouco un pasiño por detrás. E entón, se a escola ten que ser compensadora de desigualdades, eu me quería quedar con unha frase que temos todos no programa e que me parece interesantísima, que na medida en que a sociedade de información é tamén unha sociedade de exclusión, e é totalmente certo, o pasaporte pasa a ser o capital intelectual cuxo grande accidente é a lectura e o hábito de utilización da información, que son actividades prioritarias dos servicios bibliotecarios e da escola, engadiría eu. Se a escola sempre tivo a función de ser compensadora de desigualdades, pois neste ámbito tamén. Entón, nun contexto como o do PP de Xan, a nosa responsabilidade, entre outras, é a de levar todos estes medios ao noso centro. Momentos claves desta evolución, e por suposto, a nosa responsabilidade foi da asesoría, o fixo estupendamente, ou está facendo estupendamente, e pon a nosa disposición unha cantidade de recursos ou de posibilidades que, ao mellor, desde os centros só non poderíamos ofrar. Momentos claves desta evolución. O noso centro é un centro que, xa teño explicado outras veces, sempre foi moi dinámico, sempre tivo equipos docentes que traballaron moito para facer pedagogías dinámicas e, polo tanto, cando eu cheguei ao centro PP de Xamaña fai 4 anos, a biblioteca xa era unha boa biblioteca e xa había proxectos integrados que se lanzaban dende a mesma, non? Pero, bueno, pois ese foi como un primeiro paso para entrar en estas dinámicas que estamos falando. En abril de 2016 entramos no proxecto piloto Escarnabots na biblioteca escolar. En maio de 2017 fomos seleccionados tamén para seguir na continuidade e, polo tanto, nesa nova liña da impresión 3D. E en novembro de 2017 entramos tamén no proxecto piloto Radio na Biblio. No que ten que ver cos PDIs, pois, sobre todo hai un traballo enorme de alfabetización informacional, porque todo o traballo de investigación leva, sí ou sí, obligatoriamente, e de xeito paralelo, un traballo de investigación e de tratamento de información que debe ser riguroso e que, polo tanto, estamos traballando todo ese tratamento de información de maneira contextualizada, coa temática que sexa, e, como decía Rosa, un primeiro paso hacia a alfabetización mediática importante foi o noso proxecto, non sei que pasou aquí, non sei por que se me...
o proxecto 25 anos de Pepe de Xambaña, no que, ademais de facer un traballo emocional importante coa comunidade, de poñer en valor a nosa comunidade e de traballar en torno aos oficios e o empoderamento que de toda a comunidade, de todo o que se fai alá, fixemos tamén un traballo importante de alfabetización no proceso audiovisual, tanto no que é a utilización dos medios e como se fai, como esa selección de información e, polo tanto, facendo somos moito máis conscientes de como se fai tamén cando nos a consumimos, non? Neses produtos que nos consumimos. En canto ao Recanto Maker, un pouco de evolución foi que en maio de 2016 recibimos a primeira formación presencial na que montamos o primeiro Escornamot, esos os coordinadores e coordinadoras da biblioteca que entramos no proxecto. Tamén nese mes facemos a presentación ao claustro e nesa presentación propoñemos xa montar tamén o segundo Escornabot co profesorado, tamén, pois, para que eles e elas, os compañeros e compañeiras, se empoderen no seu uso e vexan que non morde. En maio, xuño de 2016 recibimos unha formación online tamén da Consellería e en outubro de 2016 xa emerxía un pouco esta idea. Nos xa desde o primeiro momento no que tivemos os Escornabots pensamos en facer un espazo maker, un recanto maker, no que os Escornabots fosen unha ferramenta máis. E eso, en outubro de 2016 gañamos un premio de bibliotecas escolares e con esa entrada de cartos, pois, o pulo importante para camiñar hacia ese espazo maker. Aquí temos o profesorado montando o segundo Escornabot e o terceiro Escornabot montaron as colaboradoras, que ademais neste caso eran prácticamente todo chicas, da biblioteca, cando, como di Flora, si para nós que somos adultos e temos unha certa motricidade fina interesante xa e presentarnos ante un soldador, se nunca o fixemos, é algo impresionante, tanto menos. Para estas nenas, que si viran soldar probablemente nas súas casas ou en casas coñecidas, cando lles dixen que iban a soldar, poñer tornillos o sea, atornillar non era tan, pero cando lles dixen que iban a soldar me miraron con cara de extraterrestre, o sea, como se estuvieran vendo un extraterrestre. Esa foi a cara que me empezaron a montar os dous Escornabots que montaron e así acabaron, totalmente empoderadas e dicindo que a próxima vez que viran a seu país soldar, porque nese caso obviamente os que soldan nas casas aí son os pais, pois que iban a... Cocal tamén non é só un traballo de empoderamento digital ou tecnolóxico, sino tamén un traballo coeducativo importante, non? Empoderar a nivel de coeducación. Paralelo a todo isto, facemos un traballo de investigación e de recollida de ideas, tanto en dinámicas que podemos levar a cabo no Recanto Maker, como en materiais interesantes que nos poidan aportar un plus para ese recanto, como a mellor maneira de configurar un espazo tendo en conta que nós temos unha biblioteca de 50 metros cuadrados, que é nana, moi pequena. De feito, estamos agora dándolle voltas á posibilidade de reubicala e ampliála. E planificamos o noso Recanto Maker. Polo Nadal chega o Rei a Palpa Noel, cargado de mobles, materiais, libros, etc. Bueno, estaba ali todo colocado na biblioteca. E incluímos xa tamén o alumnado no proceso de montaxe. Traballamos texto instructivo, incluímos o alumnado nese proceso de creación do Recanto Maker, o fan máis seu, e, por lo tanto, o nivel de motivación e de apropiación é moitísimo maior. Creamos unha lona cos principios da cultura maker, que son que un Recanto Maker é un lugar para ser creativo, para poñer a proba a nosa imaginación, para explorar, plantexar retos e construir, e, polo tanto, un lugar no que traballo moito mellor traballar xuntos que por separado, no que aprendemos do erro, e eu aquí estou con Olga totalmente, en que temos que rescatar o erro como oportunidade de aprendizaxe e deixar de penalizalo a todos os niveis. E tamén para que compralo, si podes facelo, e ademais o podes facelo adaptado ás túas necesidades, e cando acabes de facelo te vas a sentir moitísimo mellor e máis empoderado. Polo tanto, faino ti mesmo, todos e todas somos maker e con estas ferramentas e algunhas máis. Algúns dos materiais que temos no noso Recanto Maker a día de hoxe, e seguiremos ampliando, temos ideas, pero bueno, vai pouco a pouco a cousa, son os Escornabots, que como sabedes é un proxecto de hardware libre con todo de ética digital e tecnolóxica, con todo o plus que ten de ética digital e tecnolóxica, é un proxecto creado que nos podemos descargar os arquivos para imprimilos nos hoxe en día, pedindo as pezas digitais online e descargando os planos do Escornabot, poderíamos facer os Escornabots que quixéramos no centro tendo unha impresora 3D. Temos Little Bits, cuyo lema xa é toda unha declaración de intencións, fai algo que faga algo, que se trata de unhas pezas que van unidas, cohesionadas de maneira magnética, e polo tanto é moi fácil
traballar e facer circuitos eléctricos. Constan dunha rede, dunha entrada de alimentación eléctrica, que é aquela peza azul, entradas, que serían distintos tipos de interruptores, medidores, etc. Veñen en kits, aí hai kits diferentes. Tamén quero decir, como vou a dar marcas, quero decir que non teño convenio con ninguna, vale? Que simplemente son cousas que estivemos investigando, que nos parecían que eran interesantes e que podían dar un plus e que a día de hoxe están na nosa biblioteca. Conectores, cables varios, diferentes, que algúns conmutan e outros fan que a conexión eléctrica sexa intermitente e entón están traballando tamén con distintos conceptos eléctricos, e saídas, que son desde motores a LEDs, pasando por sirenas, por exemplo, alarmas. Temos bloques TEGU, que son bloques de madeira de moita calidade e que ademais son magnéticos, e aos nenos e nenas encantan e ademais interrelacionan estes materiais con outros e fan cosas moi interesantes. Lego, que é a madre de la creación constructiva, e buscando outros materiais constructivos que tivesen un plus engadido, porque se non xa tiñamos o Lego, pois compramos un pack de Engino, que son estes típicos construccións que funcionan, que teñen mecanismos que funcionan por enerxía solar, os mecanos, cuyo plus engadido sería todo o traballo coa tornillería, ferramentas e demais. E este moble, que vos recomendo, estivemos dándolle moitas voltas a que moble ou que tipo de... como organizábamos os materiais, porque no Recanto Maker hai moitos materiais, como os organizábamos para que aquilo non se convertise, falando mal e pronto, nun Cristo, para que non empezasen a darlle voltas ou a quitar cousas de caixón, se empezase a mezclar todo e pudésemos traballar dunha maneira máis ou menos organizada que nos permitise non perder todo na primeira semana que entraba en funcionamento. Entón este é un moble, o típico moble de organización de juguetes de IKEA, que o que ten, nos collemos dous, e de saberlo despois agora no Recanto Maker. A ventaxe que ten é que eses caixóns se poden quitar completamente, son uns caixóns con unha medida bastante adecuada, se poden quitar completamente, polo tanto, non é necesario nin volcar nin quitar as cousas do caixón, sino que traballas dentro do mesmo. Te sacas o caixón, o podes levar a donde queiras, e, a proba é que isto leva 2 anos aí, e, pois, por falar de un que o mecano que ten as pezas máis pequeniñas, temos prácticamente todas, o cal é un reto bastante grande. E tamén compramos moitos libros, estes son algúns, intentamos buscar libros que nos introduciran un pouco nestas novas linguaxes, programa tus juegos en Scratch, introducción a Arduino, introducción a programación informática, e ese é o noso Recanto Maker. Compramos 2 mobles porque aproveitamos que os unimos, a parte de que temos 18 caixóns que nos permiten ter multitude de materiais, utilizamos a parte superior como tabuleiro para o traballo cosas cornabots, que non só é cosas cornabots, porque leva tamén un listón todo alrededor, o que fai que en algún momento no que se podan bailar pezas aí, pois ese listón fai como de contención tamén desas pezas pequeniñas que poden perderse. Facemos unha presentación tanto do recanto como deses materiais ao alumnado, e uns obradoiros internivel, porque non só presentamos de maneira oral o que vamos a facer, sino que nos preocupaba un pouco de que maneira van a xogar. Entón, para abrir un pouco o abanico de posibilidades, levamos a cabo os obradoiros Maker internivel. No noso centro facemos moitas actividades internivel e funcionan sempre de maravilla. Os maiores se responsabilizan dos pequenos, os pequenos aprenden dos maiores, e é fantástico velos internos. Queríamos trasladarlles que hai proxectos nos que poden traballar sin ningún tipo de tecnoloxía, digamos, digital, e polo tanto fixeron unha man con cartulinas, palillas, este era un obradoiro de estimación de distancia, sino que vedes aí o circuito era un pouco traballo de lateralidade e estimación de distancias. Fai algo que faga algo cos nosos Little Bits, o que fixemos foi animar o noso Mago Fuco. O noso Mago Fuco saudaba, xeraba o gorro e encendía por lez a súa varita mágica. Como
está todo o profesorado do centro está implicado aquí, o equipo de biblioteca está sobre todo poñendo un pouco que a organización. Neste caso estaban creando materiais para ese gran tabuleiro para poder interactuar con él, pues distintos materiais, desde sinais de tráfico para traballar circulación, ata casas para facer poboados e que os cornabots tiveran que esquivalos, etc. Creación de circuitos tamén, neste caso eran centigrados circuitos e despois tamén estimación de distancias e de xiros, etc. E sempre digo que estes vídeos que máis me gusta é ver as pequenas e os pequenos cos maiores e o interesados e o incluídas que están todos, non? E un obradoiro de iniciación á programación, xa non só de maneira intuitiva, sino escribindo e incluso facendo control do erro sobre esa programación que nos escribimos. Escribimos con símbolos, os pasos que ten que dar os cornabot, e a partir desos símbolos vamos comprobando se efectivamente fixo o circuito que tiña que facer e se non o fixo, en que paso nos equivocamos. Seguimos porque despois igual non temos moito tempo. E a partir dese momento sí que o Recanto Maker, aparte de estar a disposición de todo o profesorado que queira empregalo en calquera momento da xornada escolar que facemos de vez en cando, por suposto, está a disposición de maneira libre do alumnado tanto no recreo da mañá como na hora de lecer, que é unha hora que temos, bueno, en vez de ter ao mediodía 2 horas, temos unha hora por encima do horario na que está aberta a biblioteca e entón, pues, algunhas dinámicas que fan son construccións cos bloques Tegu, escritura cos escornabots, con un soporte que lle poñen os cornabot van, bueno, pues intentando facer distintos textos coa programación. Tamén promovemos que sexa o alumnado que fai os típicos tabuleiros de, bueno, en A3, de 3x4, e aí podedes ver un feito por alumnado, non sei exactamente de que curso agora mesmo, sobre a CDU. Xogos de circulación, bueno, aquí non deixa de ser os escornabots, traballamos programación, traballamos linguaxe digital e a partir de aí era o que decía Flora, un tabuleiro en blanco co que podemos meter múltiples actividades, pero bueno, sin quedarnos en esto, sobre todo o que quero decir, bueno, perdón, importante, erros que cometemos e que podedes subsanar si seguides en esta liña. Deixar unha marxe entre onde acaba a cuadrícula do tabuleiro e o listón de madeira, porque senón queda prácticamente inutilizada a pista de fora, a pista máis externa, porque non ten ángulo de xiro escornado. Experimentación cos Little Bits, e quería decir aquí nos xogos de programación que unha vez que o alumnado empeza a dominar a programación sobre estes tabuleiros, tamén un pouco que teñamos cuidado en que unha vez que controlan esa programación non deixan de ser actividades de unirrelaciona. Entón, bueno, igual que defendemos que coa pizarra digital non hai innovación, se seguimos facendo libros de texto na pizarra digital, pois temos que ter cuidado tamén con toda a tecnoloxía que integremos que realmente cambie dinámicas e que esas dinámicas teñan un valor engadido e teñamos claro que o que hai detrás de esas dinámicas, non? Dinámicas libres, pois tamén montaxe de mecanos, circuitos, tarxetas de circuitos e lateralidade, montaxe de robots, montaxe de engino por enerxía solar. Este é un circuito, por exemplo, que fixo o alumnado sobre o tabuleiro libre cos bloques Tegu. Este vídeo está grabado na, non sei, terceira ou cuarta vez que poñen en marcha os cornabot, que tiveron que facer os seus axustes, vale? O vídeo do éxito, digamos. Non sei que pasa que era alta presentación. Vale, paso el móvil.
Este é un libro sobre montaxe de robots que ten pequenos mecanismos que son destes típicos de dar corda e, polo tanto, están traballando dúas nenas. Quen o fixo? É máis Olaya. E como fixeches? Mira, segundo as instruccións. Seguindo as instruccións deste libro. Lectura, texto instructivo. Estupendo. Enseñar a portada dese libro. Construye. Vamos a seguir porque non queda moito tempo e non teño bastante. Dinámicas nas aulas, de estimación, de conteo. Os escornabots normalmente por defecto os pasos que traen son de 10 en 10 centímetros e polo tanto non sei se está actualizando, non sei que pasa. E agora non a vedes. Bueno. A ver se agora. Estimación de distancias, o que vos decía antes de programación e control do erro, actividades de música, pero sobre todo de programación, lateralidade, etc. En maio de 2017, nesa continuidade do proxecto dos Cornabots, entramos en impresión 3D, chega unha impresora que, estou de acordo con Flora, é un aparato que ni se nos había pasado pola cabeza telo na biblioteca escolar, pero que realmente sí que ten moitísimas potencialidades de traballo matemático, de xeometría. Recibimos a formación por parte de bibliotecas escolares, comezamos a argallar e tamén diseñamos a nosa mascota, o Mago Fuco. E, ademais de diseñala, facemos distintas impresións en distintos niveis ou en distintos momentos da impresión, de tal maneira que nos queda aí como modelo para falar do que é o recheo dunha peza 3D, do que é o soporte, do que significan as capas, etc. Tamén imprimimos marcapáxinas e aí vedes un marcapáxinas erróneo porque este a importancia de calibrar ben a cama. Creo que das cousas máis importantes en impresión 3D é calibrar ben a cama e senón iremos a encontrar con cousas como esta tamén. Xe facemos xogos de equilibrio e tamén imprimimos as pezas dos Cornabot e, sobre todo, rodas de reposto, que son as pezas que, na nosa experiencia, son as que máis... E pasamos á parte que consideramos máis fundamental, que é a formación do alumnado. Primeiro, aprendemos a ver en 3D de que formas básicas están formados os obxectos que temos ao noso arredor, e formamos o alumnado. Ao primeiro día que fomos á aula de informática, intentar formar o alumnado, tendo en conta que a conexión internet que teñamos en aquel momento era bastante mala, agora temos un pouco mellor, porque entramos nas escolas das 4G, e que os ordenadores xa teñen os seus anos e iban lentos, pois os tiramos prácticamente toda a hora intentando entrar no Tinkercad. Entre outras cousas, porque tamén as contas de usuario ou non tiñan contas de usuario eles, ou se a teñen tampouco é moi legal, que eles como menores de edad teñan contas propias e, polo tanto, despois de darlle voltas a como podíamos usanar eso, o que fixemos foi crear unha conta de alumnado da biblioteca escolar para utilizar e empregar no Tinkercad. E iso ten varias vantaxes. Por un lado, é máis legal, porque non teñen eles a súa conta de correo electrónico, ou se a teñen, polo menos non a empregamos na escola. É máis rápido, hai máis control, comprobamos antes de darlle que se podía traballar tanto en paralelo e que guardaba todos os proxectos, e así é. E ademais, eso nos permite, con ese control, facer un mellor asesoramento do traballo que están levando a cabo. Co cal, eles veñen a facer as súas pezas, veñen pola biblioteca, comentamos se é máis ou menos factible imprimir a súa peza ou non, creamos uns apuntes, fixemos tamén uns apuntes para que eles, cando se enfrentan solos ao Tinkercad, poidan seguir os pasos, e estas son algunhas das figuras que comezaron a deseñar. Non é só todo o que parece, e entonces, bueno, teñen dificultades, e cando as pezas son pequenas, por exemplo, neste caso, tiveron moitas dificultades para levar os ollos. O que vedes abaixo son filamentos de cores, que a máxima motivación que teñen con respecto... Non sei o que pasa, de verdad que é a primeira vez que me pasa isto. E se non, pois va así. Con respecto a facer as súas pezas, se poden imprimilas, non? Comezouse a meter tamén a impresión 3D nas aulas, neste caso estamos no proxecto das historias da historia, e en infantil están coa idade media, entón estiveron avaliando como eran os castelos medievais, de que formas geométricas estaban compostos, fixeron un castelo en Lego e agora están levando a 3D. E tamén dentro do Recanto Maker, unha das actividades que puxemos en marcha son os retos STEAM, que en orixe foron STEM, que era unha maneira interdisciplinar de tratar as ciencias. STEM ven das siglas de Science, Technology, Engineering and Maths, e posteriormente a proposta da Escola de Diseño de Rhode Island integrouse arte e deseño. E cada vez máis a tendencia é a integrar cada vez máis disciplinas. Algúns dos retos que fixemos, e que propuxemos, estes son retos que propoñemos para a casa e que tamén teñen unha componente coeducativa, porque no noso centro as que participan case sempre en todo son as mamás,
e entón, buscando dinámicas nas que puderamos facer participar aos pais tamén, pois puxemos un pouco en marcha o Recanto Maker, e o certo é que nos chega que efectivamente sí que é unha actividade na que normalmente participan en familia. Bueno, algúns dos retos que propuxemos foi a creación dun circuito polo que unha pelota de ping-pong percorra 1 metro xusto de distancia, con retos para superinventores nos que tiñan que facer o circuito pasando por 3 superficies diferentes ou que en algún dos seus tramos tivese unha trayectoria ascendente. En tempos de sequía creamos unha maceta outorgante, xa non, obviamente este de novembro, que agora xa sequía pouca. Creamos un sistema de flotación para o noso boneco ou boneca favorito. Creamos unha torre empregando a menor cantidade precisa de palillos en plastilina e o reto é facela o máis alta e estable posible. E creamos un instrumento. Bueno, este sería o vídeo. No noso blog tedes os vídeos de todos os retos. O que se propón é lanzase a principio de mes un reto e a final de mes nos xuntamos todos nun espazo na biblioteca, que neste caso é a Sala Fuco, a aula Castelao, perdón. E entón, ali nos explican con que fixeron o reto, como fixeron, por que fixeron así. Entón, hai un traballo tamén de exposición oral. E o último paso é a entrada no proxecto piloto Radio na Biblio. Un pouco tarde, fai pouco que recibimos a formación por parte de Javier Prado, que vos recomendo a todos encarecidamente, porque foi unha formación do máis interesante. Presentamos o día seguinte ou 2 días despois a radio ao noso alumnado, foi moi ben recibida e foi incluso mellor recibida quizáis que a impresión 3D, tanto polo alumnado as dúas cousas, polo profesorado quizá máis a radio que a impresión 3D, pero é fácil saber por qué, non temos moito máis percorrido coa radio ao largo das nosas historias que coa impresión 3D e polo tanto a impresión 3D nos dá un pouco máis de medo. Este é un vídeo da presentación do alumnado que podedes ver no noso blog. Fixemos un certame para a creación do logo e do nome. Este é o noso logo da Radio Fuco. Empezamos a crear os primeiros programas. Fixemos en primeiro un audioconto da Viaxe das Bolboretas e están facendo en sexto e en inglés. O alumnado de cuarto, quinto e sexto están facendo guións de novos programas que poñeremos en marcha. Neste caso estaban facendo o de Engánchate á maxia dos libros. Compuxeron na aula de música, na clase de música, a ver se nos deixa. Bueno, compuxeron a sintonía na aula de música, pois vos digo que é un traballo, a verdad, que é moi transversal. Estas son as primeiras edades, composición pura, o alumnado, que as súas primeiras ideas. Radio Fuco entraba, Gravamos a nosa sintonía. Intentamos que se parecera o máximo posible a un proceso de grabación como fan calquera grupo. Ademais, contamos aquí co capital humano de ter grandes músicos no noso centro. E este é o resultado. Bueno, resultado este. Esa será a cabeceira dos nosos programas de radio. Comezamos a facer os primeiros programas, a Engánchate á maxia dos libros, un coloquio científico, o programa Os audiocontos que vos enseñei antes. E estes son algúns dos libros dos que xa fixeron as súas reseñas radiofónicas. E todo isto integrado, entre outras cousas, como o traballo de coeducación, fomento da escritura e da lectura, dinamización tamén do xogo dramático, empoderamento da nosa biblioteca, da nosa comunidade e aprendizaxe e servizo. E aspiramos a isto. Bueno, si los encuentros empezaban con un planteamiento desde la biblioteca escolar de la realidad a la utopía, yo estoy comprobando con Alicia y Flora que esta es una realidad utópica, pero ellas nos han demostrado que es posible.
ya estamos en tiempo de descuento. Ha ido todo un poco apurado, pero yo creo que merece la pena que aquellas personas que habéis estado en la presentación y que os haya surgido alguna pregunta, bueno, mientras que llegan el siguiente ponente y demás, si alguien tiene alguna consideración, alguna cuestión de última hora, la verdad es que me marcho muy bien impresionada. Me parece que, bueno, lo que acabo de decir, ¿no?, que son 2 bibliotecas escolares que están en la realidad utópica, que nos demuestran que muchas cosas son posibles con un planteamiento de biblioteca escolar, espacio creativo de aprendizaje y lectura. Ha sido todo muy rápido. El continuo es la lectura. Esta oportunidad que tenéis la grandísima suerte de que os acompañen desde la asesoría con programas y proyectos, Scornabots, la impresora 3D, el espacio Maker, hace que vuestras bibliotecas tengan un plus. Pero creo que lo más importante de vuestras bibliotecas es el equipo humano. Eso es, a mi modo de ver, vuestro papel como coordinadoras, pero el equipo humano. No sé si alguno de vosotros quiere formular alguna pregunta. Bueno, pues nada, lo dicho. Muchas gracias, Alicia. Muchas gracias, Flora. Un grandísimo trabajo. Muchas gracias.